Un dos problemas do sistema público de saúde é a saturación dos diferentes servizos. Estímase que só na atención primaria 3 de cada 4 consultas están relacionadas coas doenzas crónicas. O aumento de esperanza de vida está sometendo o sistema sanitario público a un problema de sostenibilidade moi importante. Isto unido ao envellecemento sistemático da población obliga a cambiar o modelo actual da asistencia sanitaria baseado nun sistema reactivo, é dicir, actúa cando se agudiza a patoloxía, a un sistema máis proactivo, é dicir, de control para evitar a agudización. O Centro Tecnolóxico Gradiant, a empresa Wireless Galicia e o Grupo de Avances en Telemedicina do Instituto de Investigación Biomédica da Coruña están a desenvolver INSATI, un sistema de baixo custo que a permitir desprazar as atencións médicas básicas de control e seguimento ao fogar do paciente. Pois o proxecto céntrase no deseño dun equipo de telecomunicacións bidireccional ubicado no fogar do paciente, xestionable de forma remota polo centro hospitalario. Este equipo que fai recolectar unha serie de sinais biomédicas, caso do pulsosímetro, do acelerómetro ou da báscula, ambientais, caso da temperatura ou humidade, e de presencia, pois para a detección de posibles caídas ou presencia. A clave de todo isto é que se fai dun xeito transparente para o usuario, construindo un ambiente inteligente e automatizado. Con INSATI, o paciente atópase supervisado polo sistema durante a realización das probas e rutinas pautadas polo profesional médico. Dependendo da patoloxía da que se trate, pois o paciente recibiría a través da interface do televisor unha serie de instruccións para tomar unha medida. Neste caso veríamos aquí o peso, con esta báscula que ten unha interface Bluetooth, pois o paciente subiríase a báscula. Esta medida enviaríase por interface Bluetooth ao que é o equipo de telecomunicacións. Automáticamente, na pantalla de televisión, apareceríanlle unha serie de instruccións e ese dato sería enviado automáticamente ao hospital e os médicos recibirían este dato.